Bon día de novo. Continuamos co traballo. Agora hai unha mesa de 4 personas que moitas delas pois xa seguramente coñecedes, pero vou facer unha pequeniña presentación. Temos pola miña esquerda, que vai ser a orde de intervención, tal como están e como aparecen no programa. O primeiro que vai intervir é Carlos Callón, que, persoa sobradamente coñecida, aparte de profesor de Lingua e Literatura Galegas, que profesor, de feito, en ensino medio, é o presidente, como sabedes, da Mesa pola Normalización Lingüística, e da Fundación Vía Galega, e tamén é o portavoz da plataforma Queremos Galego. Presidiu o Comité do Estado da Axencia Europea das Linguas Minorizadas e, é persona moi coñecida e, ademais, ademais de recoñecida, é un dos autores dun dos bestsellers actuais, que algún dos seus libros, como o libro en castellano Non hai problema, pois é unha dos libros así de referencia e tamén, digamos, de gran difusión, e quero dicir que tamén, ademais da súa dimensión de activista, pois ten unha dimensión de escritor que ten relevancia. Despois estaría Paz Lamela, que foi mestra e licenciada en Filosofía e Letras na rama de Pedagogía. Está aquí fundamentalmente porque foi a primeira responsable pública no ámbito da lingua galega, foi directora xeral daquela se chamaba Directora Xeral de Ensino da Lingua Galega. Un ano, despois xa Política Lingüística. Despois Política Lingüística, o sea, foi desde no ano 1983, e despois, como di ela, Directora Xeral de Política Lingüística no ano 1984. Estamos falando dos inicios de toda a política. Creo que nos pode ilustrar moito do que significa ese momento constitutivo e como pudo influir despois. Continuando a miña dereita estaría Carme Vidal, que é licenciada en Filosofía e Ciencias de Educación. De feito, coincidín con ela naquela facultade en algunha etapa da miña vida, e tamén é licenciada en xornalismo, ten as dúas licenciaturas, é unha persoa, digamos, de referencia no mundo do xornalismo cultural, diría que unha das mellores xornalistas culturais que hai en Galicia, e colaborou en seminarios como Nosa Terra e actualmente en Sermos Galiza. Ten tamén algunhas publicacións en colectivo con David Barro, que se chama Voces de Atlántica, e pertenece, ademais, á Comisión de Igualdade desta Casa, da Comisión do Consello da Cultura Galega, e, é unha, digamos, das voces de referencia do mundo da xornalismo cultural. E, por último, teríamos a Iván Vaqueiro, que tamén coincidín con el, pero en políticas, non? É máis novo que min, bastante máis, pero coincidimos. É licenciado en Políticas, como digo, na Facultade de Santiago, do ano 2000, máster en Dereito Urbanístico e Ambiental, pero en realidad está aquí na súa dimensión, digamos, de empresarial. El foi consultor da Fundación Galicia Innova, e logo tamén estuvo como emprendedor en Galipaz Consulting, que de feito é agora, por esa causa, é o director de proxectos da Federación Galega de Parques Empresariais. Digamos que vai ser tamén, para que saibades, digamos que Carlos Callón nos vai falar da mobilización social, Paz Lamela do ámbito da administración. Da administración non, pero bueno, digamos. Bueno,
do que corresponda. Do primeiros anos da lingua. Sí, moi ben. Entón, e despois, Carme dos medios de comunicación e, por último, Iván da Iniciativa Económica. E, bueno, xa, sin máis, paso a darlle a palabra a Carlos Callón. Moitas gracias. Moitas grazas. Moi bo día. En primeiro lugar, moitas grazas ao Consello da Cultura Galega polo convite. É a primeira vez en moitos anos que o Consello da Cultura Galega convida á Mesa pola Normalización Lingüística a unha actividade, non? Penso que xa ese mero feito xa debe dar razón para a reflexión, non? O feito de que a Mesa pola Normalización Lingüística non sexa case convidada ás actividades do Consello da Cultura Galega, que a Mesa pola Normalización Lingüística, a pesar de ser a maior asociación cultural de Galiza, que non teña voz ningunha no Consello da Cultura Galega, ou que a Mesa, que algo ten a ver coa promoción do idioma galego, pois que tampouco, que tamén sexa excluída de forma habitual das comisións de lingua do Consello da Cultura Galega. Non o digo como un elemento para a reivindicación, iso xa se fixo no pasado e farase no futuro, non é agora o momento de reivindicalo e de pouco serviría, mas sí como elementos importantes para a reflexión que nos serven para explicar tamén que facemos aquí, todas e todos, non? Para que serven estes encontros? Como se sitúan estes encontros dentro do que é o proceso de normalización ou de substitución lingüística? E que papel teñen os diferentes axentes nese proceso de normalización ou de substitución lingüística? O Consello da Cultura Galega, evidentemente, tamén ten e tamén ten moito para reflexionar, e tamén a Mesa pola Normalización Lingüística. A Mesa, como sabedes, a maioría das persoas que aquí estades, é unha entidade que se crea no ano 1986, por tanto, moi pouco tempo despois de que se aproba por unanimidade no Parlamento a Lei de Normalización Lingüística, e xustamente a Mesa créase porque se ve que é necesario que exista unha entidade específica que traballe en defensa do noso idioma, que traballe para que haxa un amparo xurídico maior para o noso idioma, a plena oficialidade da nosa lingua, e tamén para que aquela legislación que existe, que se cumpra. Porque no ano 1976, claro, eu era bastante pequeniño, igual que moitas e moitos dos que aquí estades, non? Mais polo que comentan os compañeiros e compañeras que ali estaban, e o que, en fin, todos... Moitas grazas. Despois vai o premio. Moitas grazas. O que se podía constatar no ano 1976 e que se constata aí nas reunións nas cales se constitúe a Mesa é que non se cumpría a Lei de Normalización, que tristemente é unha análise que aínda se pode continuar a realizar no presente, que sendo grave que o galego é a lingua do Estado que ten maior desprotección xurídica, máis grave é aínda o feito de que o amparo xurídico existente nin tan sequera se cumpre. Isto que xa denunciamos en máis ocasións de que nos recoñecen dereitos coa condición de que nunca poidamos exercelos. Esa é a síntese fundamental, unha das sínteses fundamentais destes 30 anos. En primeiro lugar, a Mesa no ano 86, en abril do ano 86, créase como unha plataforma de varias entidades, mas ao cabo de varios meses, xa consolidado no ano 1987, como unha asociación cidadá, non formada, por tanto, por outras entidades, senón por persoas a título individual. Vai collendo forza, ademais, a Mesa como casa común en defensa da lingua galega, e vai nun país no cal custa traballo que as revistas pasen para alén do número cero, e nun país no que custa traballo pois artellar movimentos sociais con continuidade no tempo e con extensión territorial, pois a Mesa vai conseguindo crear eses aspectos, consolidar eses aspectos. A finais dos anos 80, a Mesa ten alrededor de 1000 socios, e podemos simplificar que en cada nova década vai consolidando 1000 socios máis. Pois uns 2000 socios nos 90, uns 3000 na primeira década do 2000, e xa 4000 socios e socias nesta década. A Mesa ten dúas liñas de traballo fundamentais nestes seus anos de existencia. Unha, pola que somos máis coñecidos e coñecidas, que é a de reivindicación, mas xa sabedes que sempre é máis noticia, pois iso, se unha persoa morde a un can, que se un can morde a unha persoa, non? É máis noticia sempre se protestas que o feito de que felicites. Xa desexaríamos que non fose esa a situación, mas nós non só levamos a cabo esa liña de reivindicación continuada, senón tamén unha liña de sensibilización.
Por exemplo, no referente á sensibilización, os centos non, milleiros de conferencias que realizamos ao longo dos nosos anos de existencia, non? Que só cada ano xa sí que xa son varios centos, tanto en todos os concellos de Galiza, fora de Galiza, como nos institutos e universidades do país. No seu momento, as cartas a comercios, foron máis de 10.000 cartas que enviamos a comercios convidándoos, non, a pesar de que despois os medios de comunicación puidesen dicir outras cousas, convidándoos a que utilizasen a toponimia de forma correcta, de forma oficial, e tamén convidándoos a utilizaren o galego e achegándolles os datos que existían sobre estudos de mercado e que tiñan en conta a variável do noso idioma, e que eses estudos, o fundamental era que chegasen a eses sectores. As primeiras grandes campañas de divulgación social sobre nomes e apelidos, sobre galeguizar os nomes ou restituir os apelidos a forma xenuína no caso dos apelidos ou traducilos no caso dos nomes, primeiras grandes campañas masivas foron da Mesa pola Normalización Lingüística. Hai que dicilo porque así foi. Despois, efectivamente, foron outras institucións as que desenvolveron, e é positivo, e sería ainda máis positivo se se continuasen a desenvolver no presente. Pois, por exemplo, aquelas campañas como xa lle tedes nome, non? Convidando nas clínicas e, ademais, aí procurando financiamento de algunha empresa de alimentación infantil para poder editarmos eses materiais, pois xa lle tedes nome, ou a divulgación co grupo Correo Gallego do primeiro dicionario editado masivamente de nomes e apelidos no noso idioma, que é os 1410 nomes galegos de home e de muller, etc. As campañas de felicitación, primeiro con cartas, despois con cartóns postais, non? E agora xa a través do correo electrónico. Os cartóns postais. As cartas de felicitación en galego en política lingüística, no ano en decembro de 83. Pois o que política lingüística iniciou, e non vou criticar esa etapa, porque en comparación, con certeza que en fin, que as comparacións son oportunas. Moi amigos, pero non había problema. Non, o que pasa é que, efectivamente, xa moitos compañeros e compañeiras teñen, ao mellor isto é máis lugar para o debate, mas teñen reflexionado, a mellor a Palamela criticábamosla moito, non? Teñen dito, mas en comparación, oxalá se fixese hoxe o que se facía daquela. O que pasa é que se criticaba tamén no sentido de estabas iniciando e aspiras a máis, claro, como é lógico na vida, non? E como é positivo, ademais. O que fixemos desde a Mesa foi facer de forma masiva iso, claro, algo que as institucións non facían de forma tan masiva, tamén polas propias limitacións ou o que for, non? Limitacións, digo, de outro tipo burocrático ou de vontade do, en fin. Desde a Mesa da felicitacións ao Grupo Correo Galego, a área cando se saiu o Correo Galego, despois Galicia Hoxe, tristemente desaparecido, e claro, a verdade é que moitas veces, cando ves as campañas do pasado e ves os éxitos do pasado, tamén en fin, demostra a situación triste de transicional na que nos encontramos, non? Porque, claro, felicitamos ao Correo Galego por editar o diario en galego, xa non está. Felicitamos a de luns a venres por sacar ese diario gratuito en galego. Agora é un semanario e, en fin, fagamos todo o posible para que perviva. Felicitamos a área central, a primeira, non? Durante un tempo isto mantívose, non? Non é que desaparecesen do día para a mañá, e cando menos desde a Mesa fixemos o posible para que existisen. Non todas as entidades nin institucións poden dicir que fixesen ningún tipo de apoio ou de colaboración, e iso sí que é máis preocupante. Ou dentro do ámbito da sensibilización, hai que citar evidentemente o Correlingua, que primeiro, en fin, bebía de carreiras populares en defensa da lingua que eran anteriores, non? Que eran da Federación de Asociacións Culturais Galegas, que despois a Mesa acaba reformulando como Correlingua xa na década de 90, e que acaba tendo máis reformulacións até o que é no presente, non? A actividade tamén xunto coa Asociación Sociopedagóxica Galega, a Cigansino e varios concellos do país, e que moven a 40.000 rapaces e rapazas cada curso escolar. En fin, tamén habría que falar pois da colaboración institucional con concellos, deputacións e
na medida do posible tamén co goberno galego, porque nós sempre realizamos propostas de colaboración ao goberno galego, non é que a Mesa teñamos ningún tipo de prurito polo cal non queramos colaborar, que sería bastante ridículo, non? É lógico querer colaborar co goberno do país e tamén participar, non? Coa institución decisiva do país. O que acontece é que, claro, por unha banda, as nosas propostas non sempre son ben recibidas, iso por unha banda, e por outra banda, eu coas orellas que levo agora mesmo postas e teño escoitado por parte de varios dirixentes do Partido Popular en diferentes gobernos a proposta de que nos darían diñeiro a condición de silencio. Evidentemente, desde a Mesa pola Normalización Lingüística, pobres sí, honrados tamén. Honrados tamén. O que non imos facer é, por moito que nos poñan, mira, dámosche 12.000 euros e a cambio calades a boca, pois mira, eses 12.000 euros fai con eles o que deberías facer noutro aspecto que tampouco faz, e ora non ben, nós o que non imos facer é calar a boca. Non imos dicir que o rei vai vestido, porque o rei vai nu. O aspecto polo que somos máis coñecidos e máis coñecidas na Mesa xa sabedes que é o de reivindicación. Nese sentido, sí que temos que encher peito, respirar con forte. Non digo, as persoas, a boa parte das que aquí estades e dos que aquí estades, sodes da Mesa ou participades das actividades da Mesa, co cal é un éxito evidentemente colectivo, mas no cal o feito de que conseguísemos que existise e de que exista unha ferramenta como a Mesa é moi positivo. Por exemplo, que as maiores movilizacións da historia do noso idioma en defensa do noso idioma foron convocadas pola Mesa e posteriormente tamén pola plataforma Queremos Galego. É positivo que esas movilizacións existisen, porque tamén nos dan esperanza para o futuro e teñen conseguido en diferentes ocasións varios éxitos. A movilización do ano 87, non? Con ese lema, aprender en galego non é un delito, e que xa marca un salto cualitativo con esas 25.000 persoas que participan en Santiago de Compostela ao chamado da Mesa pola Normalización. A propósito, neses momentos, participa tamén a Alianza Popular na movilización coa Mesa pola Normalización Lingüística, non? Que é un elemento pouco coñecido e que o triste é que non se consolidase, mas non é porque non exista o convite, os problemas, como sabedes, son outros. En fin, no ano 2006, esa movilización que, segundo a Xunta de Galiza, fixo que 60.000 estudantes de secundaria de toda Galiza participasen en defensa do noso idioma, reclamando que se aplicase o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, ou o salto cualitativo que se fixo nas movilizacións a partir do ano 2009, porque se fixo un novo salto aínda máis importante, non? Que en ocasións mesmo chegaron a reunir a 100.000 persoas, saturando os accesos a Santiago de Compostela, no que foron as maiores movilizacións cidadás en defensa dunha lingua en Europa e até onde eu sei no mundo nos últimos anos. O cal, sendo o cadro poliédrico, hai que subliñar iso, de que é poliédrico. Non é tan simple como o galego desaparece e punto. Nin é tan simple como a comunidade galego falantes e a comunidade español falantes. A situación é máis complexa. Por exemplo, se atendemos ao feito de que hai miles de mulleres e de homes que non falan en galego e que un día de sol como hoxe pagan o transporte e pasan o día en Santiago de Compostela para viren de manifestación en defensa do noso idioma. Iso é a síntese da situación actual. A síntese no que ten de preocupante, porque as linguas vivas son as que se falan e as que se transmiten, e a síntese tamén no que ten de esperanzador, de que hai moitísima xente en Galiza que aínda non falando galego, ao mellor non o fala, mas sí que ali onde vai conseguindo espazos de uso, sí que utiliza, non fala galego, ten o Facebook en galego, non fala galego, chatea en galego, non fala galego, ten o móvil en galego, non fala galego, pon o comercio en galego, non fala galego, participa en manifestacións en defensa do galego. Claro, non sempre se dan esas condicións todas, ás veces só se dá unha. E non falan galego e din de bilingüismo nada, en Galicia lo que tiene que ser oficial é el gallego. É un fenómeno que tamén está en crecemento, con todo o que ten de contradictorio e tamén de preocupante, mas tamén con todo o que ten de esperanza cara ao futuro, non? Porque é evidente, o futuro do galego, as persoas que estamos hoxe nesta sala, pois é importante que continuemos aí e que veamos axuda, auxilio, mas o futuro do galego non está aquí. O futuro do galego está na xente que aínda non o fala e que temos que conseguir que sí que pasen a utilizalo.
Desde a mesa realizamos campañas e quédame uns segundos, non? Pois claro, o que pasa é que vou a coller un poquinho máis, xa que había moitos anos que a mesa non falaba, pois por lo menos que se escoite un poquinho máis, xa uns segundiños máis, non? Despois habrá oportunidade de continuar. As campañas de reivindicación, é importante salientalo, é moi importante salientalo. Moitos dos éxitos que se conseguiron de consolidación, de aplicación da Lei de Normalización Lingüística foi grazas á Mesa pola Normalización Lingüística. Iso hai que dicilo non colocando medallas falsas, senón simplemente cun estudo limpo da situación. Recordemos que o único artigo taxativo da Lei de Normalización Lingüística é o referido á toponimia. E mentres o Consello da Cultura Galega agochaba os informes que existían defendendo o topónimo oficial da Coruña ou defendendo o topónimo de Ourense, porque os agochaba, e quen os dubide que vaya á hemeroteca, mentres facían iso, a Mesa pola Normalización Lingüística saía á rúa en defensa dos topónimos. Mentres o Consello da Cultura Galega agochaba eses informes, a Mesa pola Normalización Lingüística presentaba ante os tribunais, por exemplo, para que a única forma oficial do topónimo fose a Coruña. Son con os Institutos da Lingua, a pregunta da Consellería. Aprobarían. O que é verdade é que as únicas sentenzas que hai sobre iso foron conseguidas pola Mesa. Que se o Concello da Coruña se viu obrigado a cumprir co topónimo oficial, a ver, por que foi? Miremos a hemeroteca se alguén o dubida, non hai que teñamos que dicir desde a Mesa. Pois é o de Ribeira e o de Pontevedra. Oxalá teñamos apoio institucional para iso. Oxalá teñamos apoio institucional para iso. Oxalá o secretario xeral de Política Lingüística, cando se reúne co alcalde de Ribeira, non faga fotiños jijiji, jajaja, e defendamos el gallego, e despois non faga nada en defensa do topónimo. Oxalá o secretario xeral de Política Lingüística, cando se reúne co alcalde de Santiago de Compostela, lle diga, señor alcalde, hai que usar o galego e defender o galego, e non jijiji, jajaja, entre usted en la red de normalización lingüística, que así usted lo apoyaremos. Oxalá, aí estaremos aplaudindo en primeira fila. Aí estaremos aplaudindo en primeira fila. Ora ben, quen interviu ante os tribunais para que iso fose oficial? Quen tivo que chegar a acordos co Concello da Coruña para que o Concello da Coruña chegase a cumprir co topónimo oficial? Foi o Consello da Cultura Galega? Foi a Xunta de Galiza? Foi o Instituto da Lingua Galega? Foi algún destes? Foi a Real Academia Galega? Oxalá, non o foron. Non o foron, e oxalá ainda fosen a día doxe. Ou co caso de Ourense. Foron eles os que enviaron cartas a estas empresas, a esta institución, reclamándolle uso do noso idioma. Os que reclamaron que nas autoestradas utilizasen o galego. Foron no ámbito do ensino, algún destes os que fixeron algo en defensa do ensino en galego, que ainda a día doxe, que é unha vergoña, mentres estamos aquí reunidos. O 90 máis do 90, que é un 96%, por favor. O 96% dos centros de educación infantil, o 96% dos centros de educación infantil das 7 cidades galegas non imparten nada en galego, nada, 0%. 0%, mentres o Consello da Cultura Galega o que fai é pagar con diñeiro público a traducción da Constitución de 1812. Ano presente, mientras o gallego se muere, por lo menos podemos pagar dinerito para estas cosas, non? E termino xa, porque habría moitas máis cousas para dicir, espero que podamos dicir no debate, en calquera caso, desde a Mesa pola Normalización Lingüística continuamos nese camiño de non calar, continuamos nese camiño de defender con liberdade a nosa lingua, aspiramos a desaparecer e aspiramos tamén a que institucións culturais do país, como, por exemplo, esta, o Consello da Cultura Galega, fagan algo en defensa da nosa lingua, porque o que facemos hoxe, tristemente, é pouco máis que política de homenaxe mentre o galego morre. Moitas grazas. Moitas gracias pola intervención. Parlamento, por favor. Bos días a todos e a todas. Tamén gracias ao Consello por invitarme. Callón, non te enfades. Porque ti eres da mesa, bueno, iso, o debate queda para despois. Podes interromper un pouco? Porque ti eres da mesa e non te invitaban, pero mira, eu funda a comisión mixta no ano 79 do Ministerio de Educación representando a Xunta de Galicia. Fun inspectora de Educación ponente de galego, fun conselleira de Política Lingüística, fun conselleira de Cultura. Son amiga, tuve moita relación cos membros do Consello de Cultura, pero nunca me invitou o Consello de Cultura a nada.
E non me importa, é dicir que non te enfades ti. Non, ante iso sí que teño que dicir. A mí o problema non é que non me conviden a min iso é refanfíncula, mas sinceramente. O problema é que non convidan a falar a ningún dos portavoces da mesa de Queremos Galego. Está Teresa Moure, que podía falar como Queremos Galego, está Margarita Leda, que podía falar como Queremos Galego, está Susana Méndez, que non é un problema persoal. Se vas por esa liña vas mal, e ofendesme. No, pero digo que non te enfades ti por eso, porque a mí non me invitou ninguén, tampouco. Eu quero... Isto é broma, ademais, Bueno, non te enfades que isto é broma. Mas os nosos problemas coa mesa de normalización só os tuvemos en cultura. E só eran pola normativa, así que non tivemos outros problemas. Nada máis. Nunca, non tivemos outros problemas. Bueno, entón, eu quero dicir que deixame 10 minutos, aí titula Administración, pero dixen que a Administración non falaba, porque iso corresponde á presidencia a través da Escola da Función Pública, que é que leva os cursos e toda a preparación dos funcionarios. Vos díxeme aquí que Monteagudo que falase sobre a época en que eu fui directora xeral, pero nestaría o día inteiro para estar falando de todo eso. Entón, vou tentar poder resumir con liñas grandes algo. Pero para entender a partir do 1983 hai que ver un pouco como estaba a situación en Galicia en canto ao ensino. No ano 75 hai un decreto que permite con carácter experimental o ensino da lingua galega nos centros de EXB, pero non aparecía nos libros de escolaridade, nin facía media, nin nada. Pero no ano 79, o decreto do 79, é cando xa se fai obligatorio nos centros o ensino da lingua galega, con 3 horas igual co castelán. Había problemas porque non había profesores preparados e hai que agradecerlle moito ao Instituto da Lingua todos os cursos que convocou para preparar ao profesorado e eso, pero así todo non chegaba. Entón, había era a comisión mixta encargada a través do Ministerio, porque aquí non había autonomía, e a través tamén de representantes da Xunta da Preautonomía, non? Entón, impartía asignatura, pero non había profesorado preparado. Donde o había, impartía esa asignatura. Donde non se había vacantes, mandabas un profesor que soubese galego. Admitíanse tamén as permutas, un que viñera para ali dar galego e outro que fora para outro centro. Ese non, en algúns casos, e eu son testigo deso, nomeouse un profesor a maiores para que impartise galego. Pero, claro, isto era unha cousiña moi pequena, porque todos sabemos que era unha lingua B, que se falaba o galego no rural, pero ademais un galego moi misturado co castelán. Bueno, lingüistas escoitelles eu dicir ayer, bueno, e eu dixen unha vez en público nunhas xornadas, dixen, queda alguén? E díxome un dos que estaban ali que iban pedir plaza para FP, díxome, directora, ninguén. Nunca máis volvín dicir que de alguén, pero vamos, convivimos co castelán e así nos encontramos cando chegou a lei de normalización lingüística. O primeiro decreto que desenvolve a lei, estaba eu de directora xeral, foi de setembro dese mesmo ano. Entón, aparecía o mesmo, o dereito de falalo e o deber de coñecer a lingua. Pero a lei cumpliuse, era a asignatura de galego, podíase falar en castelán, incluso nas clases, foise bastante flexibles nese aspecto, pero iso non chegaba. A lei cúmplese sempre. O profesor, que iso de que dase educación infantil, dase en galego. A lei cúmplese. Pero que se cumpla a lei non quere dicir que iso redunde en beneficio da lingua galega, porque é necesario concienciar a xente do importante de falar galego para que o galego vai adiante. Porque podense manifestar 7.000 persoas, pero salen da manifestación e a súa vida fana toda en castelán. Eso non vale para nada. Porque eu, cando viñen facer filosofía, querían que formase parte da mesa do Café España en Lugo, onde estaban todos os galeguistas. E era unha rapaza, dábame vergoña, non fun. E dixeronme, abrenche as portas na Facultade de Filosofía, e dixen, abran, eu vou seguir falando galego, pero non vou vir aquí con estes tipitostes todos, que eu non sabía tanto, non sabía ninguna cuarta parte deles. Entón, nacín falando galego concienciada. E tentei, con esa concienciación que tiña dentro, concienciar a xente e mover dentro da propia consellería. Tiven a sorte de que o presidente da Xunta era don Gerardo, que era da Realidade Galega, e era un home que defendía a cultura galega e que non puña ningún inconveniente. O conselleiro era Vázquez de Portomeñe e falaba galego. E había só un director xeral que non sabía falar galego, pero obligáballe a falar galego e daballe patadas cando pisaballe o pé cando non falaba. E non digo quen era, porque era minoritario dentro da actuación naquel momento. Era o director xeral da universidade, vamos, que non tiña casi tiempo. Entón, claro, esforzábase moitísimo no Parlamento para falar galego, e dicía, que non me salen as palabras. Entón, me botaba o castelán e eu pisaba para que falase galego. Entón,
falar da normativa, como se foi desenvolvendo, todas as persoas que participaron, eso teria que necesitar todo o día. O único que teño que decir é que cando se fixeron os programas para que vexades o espírito da Consellería, cando se fixeron os programas de lingua galega para bachillerato, para XB e para bacharelato, dixen a Portomeñi que non me puxera color a xente. E díxeme que fixera o que quixera. Se alguén ten aquí libriño antigo, pode ver as persoas que están, que da dereita nada. Entonces, bueno, algo habría, pero vamos. Entonces, chamouse a xente que considerábamos nós que eran os mellores, que habría outros moitos, pero bueno, chamamos. E reunínos, falei con eles, expliqueilles hasta onde podíamos chegar e hasta onde non. Pero que íamos tomar un café. O que non estuvera de acordo con eso, que se marchase. Houve 2 que se marcharon e o resto quedaron. Porque o que eu non podía permitir é que fosen máis alá da lei. Hai que ir dentro da lei, pero dentro da lei podense fazer bastantes cousas. Despois fixemos unha serie de, digo que vou salto de mate, que non me dá tempo, bueno, fixeronse unha serie de cousas, todos eles buscando a concienciación deso. E aí teño que resaltar algo moi importante, e é que a Dirección Xeral non tiña un puto duro. O primeiro ano tiñamos os cursos de galego, despois deronnos 1 millón de pesetas que lle sacaron ao director xeral de universidades que tiña 7. Bueno, e despois tuvemos, non sei se foron 8 millóns, 8 millóns, non sei que, e tuvemos cando nos deron os 44 millóns, porque mandaban de Madrid, e dixo lle Mella a Portomeñi, se faz nunha tarde, bueno, eso, distribuyes, todos os cartos, douche non sei canto eras, moitos, e dixo, ti cantos, eu vou colocar aí, e coloquei 40 e tantos millóns de pesetas, que eran moitos cartos daquelas, que foron para a campaña de Fálalle Galego e para os convenios con todos os concellos para facer cursos de galego nos concellos, senón non podíamos facer nada. Entón, sobraron da campaña, fixemos cursos de... Bueno, iso ven despois. Bueno, ou senón agora, que é igual. Entón, fixemos cursos para a administración das facendas, cursos para a policía, cursos para amas de casa, cursos para gregos. Eu creo que cursos para todo, hai cursos para médicos. Bueno, os médicos tiñan unha parte deles interesada e é que se lles daban puntos, porque Cochón meteu a pata e foi a Madrid, e fixo como os cataláns, puxo non sei cantos puntos para que viñeran os que estaban fora para aquí, pero non os tiñamos. Entón chamamos, como arreglas isto? Pois arreglámoslo poñéndolle puntos aos cursos do Instituto da Lingua, todo o que poñemos, e 12 puntos por ter o curso de perfeccionamento. Non sei cantos. Entón, fixeron curso, pero había unha parte positiva que algúns que non tiñan que facer o examen, pagaron a médicos interinos para poder facer o curso. Eso, os médicos dunha parte de Ourense. E hai persoas que conoce todo o mundo, como a Ana Pastor, que fixo o examen libre de galego. É dicir, que moitísimos médicos fixeron examen libre de galego e fixeron os cursos, que falan agora ou non, pero quero decir que a xente facía os cursos, porque se non preparábamos aos profesores, que íbamos querer pedir do galego? Nada. Entón, despois fixeronse o das postalas, que xa o fixemos o primeiro ano, fixose chorimas, que o facían os alumnos, diseñábamos a nós, imaginádamos, por cantos non tiñamos. Despois fixeronse cursos en Buenos Aires, que hai moita xente que coñece os que deron ali, en Montevideo, é dicir, que chegamos onde pudemos, en Lérida, en Barcelona, en Madrid, e a través dos centros galegos fixemos moitísimas cousas. E fixemos algo, depois fixemos o Galego en Marcha, que aí é onde quero dicir eu, que teño que agradecer aquí, que non foi a directora xeral, nin siquiera a xente que traballaba coa directora xeral. Eu, a mellor, puñelles un entusiasmo, pero colaborou todo o mundo. Universitarios aquí, que está aquí no Consello da Cultura, eran dos daquelas, eran universitarios e o que está na televisión. Entonces, eran dos que iban ali, sentábanse no chao e axudámonos a meter sobres, e catedráticos e profesores da universidade. Ali estaba todo o mundo traballando polo galego. O galego non daba cartos, e traballaba todo o mundo. Entón, os medios de comunicación axudáronos en todo o que fixemos. Pero, por exemplo, o Galego en Marcha tiñamos 300.000 pesetas para comprar o coche, para pagarlle o piloto e para a propaganda. Propaganda non pagamos nada. Presentámoslo no Obradoiro, fixolles tanta gracia aos medios, que foi unha propaganda impresionante. Salieron todos os medios, como decíame Gerardo González. A mí é igual que ganes ti como que gane eu, porque ele levaba un coche bastante bon que poñía 1000 primaveras para a lingua galega. E dixen eu, pero Gerardo, se ganas ti ainda ben, pero como vou ganar eu con un coche vello que non sei se arrancará uns cuantos metros? Pero despois fixemos a campaña de Fálalle Galego. Eu non sei, aquí hai xente nova, pero eu creo que chegastes a coñecela, oír falar da campaña de Fálalle Galego. Nesa campaña axudou, estuvo todo o mundo de acordo e todo o mundo apoiou. Porque se non hai apoio, para que queremos nosa campaña? Hasta acabou apoiando Rouco Varela, cando lle dixen que
el non era un galego como a min, porque non me deixaba acabar a campaña en Santo Domingos de Bonaval, e queríame que celebrase a misa don Jaime, e don Jaime é moi boa persona, pero non vale. Entonces non me deixaba que fora Torres Queiruga, non me deixaba que fora Monseñor Araujo, é dicir, que dixen, usted non come nin deixa comer. E pois foi moi amigo meu, e ao final acabou celebrando el, porque eu tamén quería que a Iglesia entrase, porque a Iglesia ten moito que ver nos povos, porque donde os cregos predican en galego, a homilía en galego, ese povo fala galego, pero a maioría deles dan homilía en castelán. Entonces, eso é importante, concienciar a xente, non impoñer o galego. Ti non podes ir impoñendo, porque entonces eso é un rebote. Tens que ir concienciando, ves que ti que falas, que outro que fala, que o defendes de unha maneira normal. Logo, sí, efectivamente, que hai unha serie de problemas, tivemos problemas cos centros, porque algúns querían dar de máis, outros querían dar de menos, e hai que ir pouco a pouco. E cando eu marchei, desde logo, de política lingüística, que despois puxemos 2 asignaturas en galego, que eran sociais, e a maioría deles collía matemáticas, porque non tiñan profesorado. E houve centros que lles dixen que colleran educación física. E vou explicar por qué. En Cruces, en Dozón, en esa parte os rapaces non sabían falar nada en castelán. Entón, eu dixen, hai que reforzar o galego na parte escrita, porque non sabían. Pero tamén hai que reforzar o castelán. Entón, se collemos asignaturas importantes todas en galego, os rapaces esos non saben nada de castelán. Entón, hai que buscar a igualdade e logo falando a superioridade do galego, que é o importante. Entón, podría seguir falando e contando moitas cousas, pero é que non se vai acabar o tempo. Sí. Bueno, entonces, quero dicir que agradezo desde aquí, bueno, se non fora o Instituto da Lingua, que era Constantino, o presidente, estaba tamén Santa Marina, bueno, todos estos, Manuel González, todos, se non foran, que non, que daqueles que eran estudiantes, se non foran eles, nós nunca poderíamos facer os cursos de galego, porque non coñecíamos o número suficiente de profesores para poder repartir por todo Galicia. E, ademais, loitábamos contra algo que había naquela época, que éramos luxistas. Entonces, non podíamos coller ese tipo de profesores. Non, as cousas claras. Porque a norma, a lei a mí non mo permitía. Eu non era lusa, pero podía serlo. Pero a lei non mo permitía. Igual que non nos permitía a mesa, que foi en Cultura, como directora xeral de Cultura, nós éramos os que aprobábamos a cosa dos libros, non nos permitía o que non fora a normativa. Home, pasábamos un pouco a do 80, porque, bueno, ese era máis suave. Pero a outra non, e aí viñamos problemas da mesa, que a Barate e a min leváronos ao Tribunal Constitucional, non sei cantas veces, denunciábanos na Coruña, pero, vamos, nunca fomos a aclarar nada, a causa quedaba tampouco a mesa, pasaba máis alá, é dicir, que todo quedaba así. E logo, personalmente, eu tiña boa relación daquelas comidas, coa xente que estaba, pero cada un tiña que moverse no seu terreno. E eu teño que decir que fun director xeral de Cultura, sendo presidente Fraga, e nunca me puxo ningún inconveniente, porque eu seguí facendo apostolado en Cultura, nunca me puxo ningún inconveniente en canto a lingua galega. A inspección estaba moi castelanizada, eu non pretendí nunca conseguir que os inspectores falasen galego, pero que conseguín sí foi que se preocupasen polo cumprimento de todo isto. Eu nos meus centros, antes da lei de normalización, tíamos os consellos cos directores da zona toda, as reunións, tíñamolas todas en galego. Sempre. Eu caseime no ano 71, e hai un libriño publicado en galego. Estaba Franco, pues nada. Bueno, entonces quero dicir que se un ten ese espírito e vive eso, e ten xente que lle axude, porque activen de todos os medios de comunicación, de xente, todo eso, pues dou gracias a todos, creo que concienciamos, pero claro, despois a concienciación, se non se sigue, ao mellor desconciencias. Non sei. Gracias. O do luso, non sei, ora a ilusión sobra aquí o demo, Carme Vidal. É moi atrapallado, porque para tan pouco tempo non pode. Ben, o campo dos medios de comunicación é inmenso, eu vou centrar a intervención en 2 ámbitos. O primeiro, pola súa situación que eu defino como dramática, que é a dos medios impresos, e o outro ámbito que é un ámbito de esperanza, que son as novas cabeceiras digitais.
Ben, en primeiro lugar, quería agradecer o convite a participar nesta mesa redonda. Entendo que fun chamada pola miña condición de rara avis de ter desenvolvido até día de hoxe unha trayectoria no xornalismo íntegramente en galego ao ter participado nunha breve etapa no xornal diario O Correo Galego, antecesor de Galicia Hoxe, logo como parte da redacción da Nosa Terra e agora no equipo xornalístico de Sermos Galiza Digital e Semanario, escritos na súa totalidade en galego. Esta circunstancia persoal, digamos que estrana, permitiume vivir nos últimos 20 anos, con algúns intervalos no que me afastei da profesión, as dificultades para tirar adiante proxectos xornalísticos en galego, dificultades agravadas a día de hoxe, cando a crise afoga a profesión xornalística e moitas empresas do sector. Facer balance de 30 anos de normalización lingüística nos medios de comunicación non é tarefa fácil en 10 minutos. Cando comecei a reler informes, buscar datos e manexar estatística, imbuída na propia práctica xornalística, veume de seguida un titular para a intervención. Saiu de súpeto e pensei que en só 3 palabras podería estar resumindo o proceso destas 3 décadas de lei. Crónica dun fracaso. Vayamos aos inicios. A Lei de Normalización Lingüística recolle no artigo 19 do título 4 o mandato ao Goberno galego de prestar apoio económico e material aos medios de comunicación non incluídos no artigo anterior, que eran os medios de carácter público, que empreguen o galego dun xeito habitual e progresivo. Dun xeito habitual e progresivo. Aí está a clave do proceso. Se facemos un breve repaso polos 30 anos, varios son os informes e estudos desenvolvidos neste tempo que temos cando menos que mencionar. No informe A lingua galega nos medios de comunicación de 1980 a 2000, coordinado para o Consello por Enrique Monteagudo e Xan Bouzada e dirixido por Xan Bouzada e Anxo Lourenzo, lemos que o lector habitual de prensa reclama unha maior presenza nos xornais. Un 60% considera que debería aumentar o galego tanto nas seccións informativas como nas de opinión e un 51% estimaría que de nacer un novo medio tería que ser en galego. No coñecido volume Lingua, Sociedade e Medios de Comunicación en Galiza, o máis amplo desenvolvido arredor do sector, son máis de 300 páxinas que analiza a situación do galego nos medios, dirixido por Anxo Lourenzo, actual secretario xeral de Cultura, como ben sabedes, recóllense as axudas institucionais destinadas á promoción do galego nos medios de comunicación. Atopamos así que en 1984 a Xunta destina 120.000 euros ao fomento dos galegos nos medios, é dicir, case a metade do orzamento para a normalización lingüística, cifra que pasaría en 1992 a 670.000 euros nun incremento que sería, sería progresivo nos seguintes anos, pasando de 1,8 a 2,5 millóns segundo os exercicios para atravesar a barreira dos 6 millóns a partir de 2003. Súmanse a estas cantidades os convenios asinados para a edición de produtos editoriais. As accións que desenvolven con cargo a partida de orzamentos deberán estar orientadas ao cumprimento do artigo 19 da lei, aínda que se ten constatado a impresión de que se contravén no relativo á progresividade da presencia da lingua galega nos medios de comunicación, comenta no informe dirixido por Anxo Lourenzo, e menciona a interpretación de que a lingua se converte en argumento, isto é importante, en argumento para transferir fondos a publicacións de carácter non crítico co goberno, malia que eses medios non se faga un uso do galego habitual e progresivo como sinala a lei. Desta maneira, a única política lingüística da Xunta con respecto á normalización centrouse maiormente na xestión de subsidios, é dicir, na compra de vontade. Recolle o estudo que entre 1993 e 2003 a do galego nos medios de comunicación escritos pasou dun 3% a un 6,8% cun montante de gasto público que ascende a 40 millóns de euros. Segundo o informe A lingua das novas, elaborado polo profesor Miguel Túñez para o Colexio dos Xornalistas, só o 5,11% das páxinas publicadas na prensa editada na Galiza está en galego. Polos datos que aporta, o galego alcanza as maiores cotas, atención, nas pezas de humor, cun 16,38%, nas cartas ao director, nos artigos de opinión e nas entrevistas.
Estes tres xéneros, por unha condición particular, cartas a director e artigos de opinión, están xenerados fora da propia redacción da empresa editora e as entrevistas explícase pola propia presión dos entrevistados a hora de recoller as súas declaracións en galego. Nas noticias publicadas en galego establecese unha clara predominancia do ámbito social e cultural. Espazos que acollen máis do 50% das informacións en galego, seguíndolle os contidos de carácter político. Califica por esta razón a situación de diglosia, xa que ao galego lle resultan vedados certos espacios e usos aos referidos ao que lle chama informacións duras, fronte á actualidade branda que se corresponde coas seccións de sociedade e cultura. Economía, deportes ou mundo estarían fora do dominio dunha lingua que só entra en portada en 0,09%. Vemos, pois, como a condición de lingua habitual é unha quimera e o carácter progresivo é simplemente unha falsidade. O balance destes 30 anos de presenza do galego nos medios de comunicación impreso é, pois, negativo, incumprindo as claras as recomendacións feitas pola propia lei. A política de subsidios e convenios implantada nos gobernos de Fraga continúa en activo, cun descenso aínda maior da aparición da nosa lingua nas páxinas dos xornais. Só botando un ollo a algunhas das partidas recentes destinadas a medios de comunicación, atopámonos co convenio asinado, por exemplo, pola Secretaría Xeral de Medios e publicado o 24 de decembro coas empresas xornalísticas referidos ao último cuatrimestre co fin do desenvolvemento dun programa concreto que se chama A prensa nas aulas, que medios, que fins, e son neste concepto a Xunta reparte a Editorial Compostela 90.000 euros, a Editorial La Capital, editora del Ideal Gallego, Diario de Ferrol, Diario de Arousa, 65.000, El Progreso 90.000, Faro de Vigo 110.000 e 150.000 a La Voz de Galicia. Alén dos 800.000 repartidos en convenios, a Secretaría de Medios publica no DOGA do último día do ano unha distribución de 1,7 millóns dos que a maior beneficiaria sería o Grupo La Voz de Galicia, con 611.000 euros máis outras partidas destinadas a outras divisións da empresa, digamos Canal Voz ou Voz Imaxe, para chegar a un total de 700.000 euros. A continuación aparecería Prensa Ibérica, editora de Faro e Opinión, que sumaría 258.000 máis 29.000 polas súas dúas cabeceiras, máis 18.000 por Faro de Vigo Media, canto o Progreso obtén 134.000 pola cabeceira de Lugo, máis 65.000 por Diario de Pontevedra, e alrededor de 114.000 recibiría Editorial Compostela, editora del Correo Gallego. Os criterios destas axudas están na difusión nun 65% e nun 30% polo emprego regular do galego, por parte destes medios, ademais doutro concepto que é a porcentaxe de publicacións, informacións ou emisións encamiñada á normalización da lingua galega e á difusión da identidade e cultura de Galiza, cun peso dun 5%. Neste fin de ano, a partida dedicada a publicacións que só empregan a lingua galega, publicadas o 30 de decembro, destinaba 250.000 euros ao xornal de luns a venres, case a metade da partida desta partida, que pecharía pouco tempo despois. Permitímonos, en función destes datos, facer unha rápida cala nos xornais para estimar a presenza galega nas súas páxinas. Despois de revisar durante 2 días recentes, estes 2 últimos días, podemos concluir que a situación do galego nos medios impresos é alarmante, dramática, por empregar o termo tantas veces dedicado á nosa lingua. Sen dúbida, e logo nos remitiremos aos medios escritos só en galego, estamos diante do peor momento dos últimos 30 anos, o que evidencia o fracaso da política da Xunta na normalización dos medios. No día 16 de abril, nas 48 páxinas del Ideal Gallego, só atopamos unha información na nosa lingua, a referida á presentación do programa do candidato á presidencia Manolo González, a presidencia da RAF. En La Voz de Galicia, con 52 páxinas, o galego só agroma nun artigo de opinión de Inma López Silva, dos 8 que a sección recolle, máis a información de novo da Academia a pé de unha columna sobre a programación de Roberto Vidal Molaño. No Faro de Vigo, tamén a información da Academia centra a presenza do galego, alén dun artigo de Xosé Manuel Pereiro e unha información de libros.
En El Correo Gallego, a situación parella e alén da información cultural, a nova de Manolo González máis a de Vidal Bolaño e unha entrevista de Roi Casal engade unha información sobre a fenda digital, un artigo de opinión de Xosé Manuel Sarille máis unha carta ao director. En Sucesos atopámonos coa singularidade dun titular en galego entrecomiñado que di «Grazas que estaba o meu home, senón mataríanme», para nos sorprender logo cunha información íntegramente en español. Canto ao progreso, de novo, a páxina de Cultura está en galego, engade unha páxina e un artigo de opinión de Xineiro e unha páxina na sección de campus, alén dunha necrolóxica. Se pasamos ao día 17, o ideal gallego sorpréndenos a non atopar no número do día ningunha información en galego, 0 palabras en galego. El Correo ofrécenos un artigo de opinión de Xavier Senín, unha información na sección de Galicia sobre a posibilidade de sacar o carné de identidade en galego, unha na sección de local, unha no apartado dedicado á televisión, ademais dunha páxina de novidades literarias. La Voz só a páxina da galego, e La Voz, cando a páxina da Academia está galego, se levan unha chamada na portada, a chamada da portada non está en galego, ademais dunha carta ao director, sen aparecer siquera ningún artigo de opinión na nosa lingua. Acontece que no caderno de La Voz de Galicia, relacionado co convenio da Secretaría, o caderno titulado La Voz da Escuela, ese convenio do que falábamos para ese programa tal, só 3 das 8 páxinas están en galego. Das 70 páxinas do progreso de onte, 70 páxinas, só artigo na páxina de campus, 2 artigos de opinión e unha publireportaxe da Diputación de Lugo están na nosa lingua. Como vedes, estamos a distancia abismal da indicación do Plan Xeral de Normalización Lingüística de 2004 que establece que se deben chegar a acordos cos diarios para acadar un 30% mínimo de contidos en galego, nun prazo de 10 anos que comezaba a contar desde a aprobación do plan por unanimidade no Parlamento galego. Compartimos por eso con a opinión de Margarita Ledo, dicindo que a escisión das empresas editoras alrededor do idioma responde a razóns de idearium e non comerciais, o que se corresponde tamén co dato que antes dábamos da recepción da poboación con respecto aos medios impresos en galego. E son mesmo esas razóns de idearium a que explican a política de promoción de lingua da Xunta teimosa en apoiar medios que en pouco promoven a normalización lingüística do país. Con respecto a esta política de subsidios con nulos resultados, compre recoller a valoración realizada no estudio dirixido por Anxo Lourenzo, secretario xeral de Cultura, no que afirmaba que a política institucional para os medios privados basada en subvencións constituí un fracaso completo, di Anxo Lourenzo, a vista dos resultados obtidos, e reclamaba, ademais, que a Xunta nunca fixera seguimento dos logros desa, digamos que, inserción continua de fondos públicos en medios privados. Adeus ás cabeceiras. Contra esta política institucional de dotar os medios que publican en español de cartos públicos, vivimos un momento de gravísimo esmorecemento de cabeceiras en galego que chegaría ao seu cénit no ano 2010, con 2 marcos políticos e económicos claros, a chegada de Feijóo ao poder e a crise económica. O 25 de xullo de 2010 puña o fecho Vieiros, o xornal digital pioneiro, publicado integramente en galego, deixa de estar na rede e publica un editorial no que fala de pulso case heroico que seguen a manter medios imprescindibles como a Nosa Terra, Terra Chá, Peneira, Galicia Oxe, o Sil, de Luns a Verdes ou Tempos Novos. Pouco tempo quedaría e aos poucos iríamos vendo como cabeceiras que mantiñan o galego no espacio informativo ían caíndo nunha situación que provocou iniciativas sociais e institucionais, alertando sobre a gravedade da situación. O 2 de setembro de 2010, a Nosa Terra anuncia o seu último número en papel como semanario. Nos quioscos, desde 1977, a cabeceira herdeira daquela outra fundada polas Irmandades da Fala, que se seguiu a publicar no exilio e se recuperou en Compostela pouco despois da morte de Franco, dicía adeus a 33 anos continuados nos quioscos, mantendo un proxecto que se diversificara no mundo editorial e que se consolidara como cabeceira de defensa do idioma e de cultura galega. Tamén no 2010, di adeus a Peneira, xornal referente na prensa comarcal tamén escrito en galego.
Mais en terros xornalísticos depararía o 2011, o peche do xornal Galicia Hoxe, que comezara a editarse en 1994 por parte da empresa Editorial Compostela, eliminaba dos puntos de venda o único diario escrito integramente en galego. O Galicia Hoxe explicaba o seu peche como consecuencia da, cito entrecomiñado, crise económica e o radical recorte das axudas institucionais que facían inviável o proxecto. 8 anos despois da súa aparición, o 17 de maio de 2003. Señor das Tesouras chamoulle a Feijóo nun editorial titulado A sangue frío o director da publicación Caetano Díaz, que falaba de que o xornal pechaba esnaquizado polo desprecio institucional aventado dende o goberno que preside o señor Núñez Feijóo, aplastado polo autoodio dunha sociedade civil afeita secularmente a manter unha relación paranoica cos seus propios sinais de identidade. O Xornal de Galiza, nacido en 2008, sen dúbida o xornal diario generalista con maior presencia do galego, lle adeus tamén nese aciago 2011. Súmanse a estas mortes o recente do gratuito de luns a venres do Grupo El Progreso, que deixa o galego sen ningún diario na nosa lingua, circunstancia que se dá cando se dá un incremento de lectores chegando a 38.000 lectores daquela cabeceira. A outra cara da moeda, e remato en breve. Despois dun momento de colapso, no que as portas para o galego se pechaban nos medios, o ano 2012 significou abrir novos camiños de esperanza alentados nos medios de comunicación principalmente por dúas vías. A primeira, pola aparición de soportes que se desenvolven na rede, para o que precisan claramente un menor aporte económico, e pola outra que responden á vontade da propia cidadanía, de colectivos ou persoas concienciadas que botan a andar medios con a intención de fornecer dun espacio comunicativo propio sen contar co apoio institucional. A existencia previa de Galicia Confidencial súmanse no ano 2012 a aparición de Praza Pública e Sermos Galiza, os dous con información generalista e actualización continuada, alén de Dioibo, unha proposta de presenza na rede dun grupo de xornalistas que non fai seguimento de actualidade, senón ofrece traballos de autoría sobre temas especiais. Que evidencia este panorama? Que mentres o galego desaparece dos medios subsidiados pola Xunta de Galiza, que acuden a convocatorias e convenios particulares e reciben apoio institucional mesmo descendendo a súa presenza de galego e non de xeito habitual e progresivo, como recolle a lei, os medios que están a manter a vida do noso idioma no nivel comunicativo sobreviven sen o máis mínimo apoio institucional e buscan vías de financiamento para manter, a través do apoio cidadá, soportes informativos propios na nosa lingua. Galicia Confidencial así recorriu ao sistema de pago por contidos e solicita desde o seu web apoio económico do público lector. Praza Pública, a través da súa fundación, sen ánimo de lucro, xestiona cotas de apoio mensual ou trimestral e pagamentos periódicos para soster a equipa, co objetivo de fomentar, segundo defenden, a información e o debate público como forma de contribución ao exercicio cívico da cidadanía galega, ben como a promoción da cultura e a lingua galega. Pola súa parte, Sermos Galiza apareceu na rede o 26 de abril de 2012, cúmprese agora un ano, grazas a case 1.000 accionistas que xuntaron algo máis de 300.000 euros dentro do ámbito do nacionalismo para poñer a andar un diario digital e un semanario en papel que volveu o galego á prensa escrita. Grazas a ese capital social inicial e por medio de suscripcións, Sermos Galiza está na rede e nos quioscos no peor dos momentos para as empresas xornalísticas e para o galego, sen recibir, claro está, apoio institucional algún. A súa aparición significou o regreso do galego ao papel de prensa. De maneira recente, Tempos Novos, Novas da Galicia Confidencial, que pasa na Costa, Xornal Certo, Radiodifusión, de luns a venres, Praza Pública, O Compás, Valmiñor e Sermos Galiza impulsaron a creación da Asociación de Medios en Galego, que ten como objetivo crear sinerxias co fin de impulsar e consolidar un espacio propio de medios en galego. Entre os seus obxectivos está o asesoramento, a promoción dos medios, o fortalecemento da presencia pública, a promoción de iniciativas de reclamación institucional para favorecer o sector e a elaboración de proxectos común. Crónica dun fracaso, pois, no que só se albiscan raiolas de esperanza a través do pulo de medios que nacen coa enerxía de proxectos de carácter social nun momento duro, por outra parte, no que o país afoga abafado nunha crise dramática. Moitas grazas e, por último, Iván Vaqueiro para falar da economía.
Bueno, bos días a todos e a todas. En primeiro lugar, dende a Federación Galega de Parques Empresariais, queremos agradecer ao Consello da Cultura Galega o seu agarimoso convite a participar nestas xornadas sobre normalización lingüística. Diredes vos que fai aquí unha Federación Galega de Parques Empresariais nun encontro que ten como objetivo normalizar a lingua. Somos un pouco un meteorito, non? Quizás neste acto, pero si queríamos trasladar hoxe unha idea aquí. En primeiro lugar, mandarvos un agarimoso saúdo de parte de Santiago Maramillán, que é o presidente da Federación Galega de Parques Empresariais, e, en segundo lugar, trasladarvos a idea un pouco que nos move a Federación. Nós sabemos que, como Federación, somos unha entidade, digamos, que está centrada nun ámbito económico moi concreto, que é a representación dunha serie de entidades económico-administrativas de Galicia, neste sentido, a todas as agrupacións económicas que representan parques empresariais en Galicia, é dicir, todos aqueles espacios urbanísticos onde se ubican empresas galegas, e está formado por 29 federados, entre as cales hai as principais asociacións de empresarios de Galicia que teñen parques nas 4 provincias galegas. Entre os objetivos da Federación Galega de Parques Empresariais, atopa todo tipo de proxectos relacionados coa mellora do tecido productivo dos parques empresariais, nos eidos da calidade, o medio ambiente, a eficiencia enerxética, a innovación, a prevención de riscos laborais, ou, como neste caso, a proposta de promoción do galego como un elemento de competitividade nos procesos de internacionalización empresarial. Esta é a idea que nos gustaría defender hoxe aquí, e un pouco entroncando co que dicía Carlos Callón ao inicio da súa intervención, de que eles iniciaban, de fai moitos anos, campañas, que é unha idea que me quedou marcada, de fomento do uso do galego nos comercios. Dende a Federación temos 3 liñas de traballo nestes momentos para a promoción do galego no eido empresarial. En primeiro lugar, acadar maior presencia do galego dentro das relacións empresariais. En segundo lugar, incentivar algo importante para nós, que é o uso técnico do galego. É dicir, nós estamos reivindicando nestes momentos que, por exemplo, as empresas galegas que implanten sistemas de xestión, que esos certificados estén en galego, ou que todo tipo de técnica, digamos, profesional, comece a utilizarse o galego tamén nese. E, por último, fomentar a idea de que o galego, nestes momentos, é un valor de competitividade dentro da economía global, que o desenvolveremos un pouco máis adiante. O porqué desta idea, recollendo un pouco algúns aspectos que xa recollía o propio Plan de Normalización Lingüística. E se dicía no seu inicio, no seu prólogo, que a lingua propia parece estar ausente da economía do país a pesar de que todo está aí. Existe, pero dificilmente se percibe. Ou, outra frase que recollía que con moita frecuencia publicítase, véndese e factúrase en castelán o que se producía e elaborou en galego. Con moita frecuencia no mundo da empresa a lingua marca as diferencias de categoría e nómina con máis nitidez cos uniformes de traballo. Esta é unha idea que nós non compartimos e iremos demostrando o porqué. Recollía tamén o propio Plan de Normalización no seu sector cuarto dedicado á economía, unha serie de ideas forza nas cales se trataba de defender a importancia de traballar nun eido que todavía está bastante virxe dende o punto de vista de normalización lingüística. E é certo que nós, dicía antes Carlos, que era a primeira vez que participaba a mesa nese tipo de encontros, non estamos profundamente agradecidos da participación, pero non somos super minúsculos dende o punto de vista de tratar de normalizar, porque é un campo que está todavía moi virxe, queda moitísimo por facer. Nos levamos unha serie de anos, nin siquiera do seu inicio a Federación era unha entidade profundamente concienciada coa defensa, que nos últimos anos vai avanzando, o cal é unha conquista que pouco a pouco se vai facendo, pero queda moitísimo por avanzar. Inercia mayoritaria de non cuestionar a exclusividade do castelán como lingua, conflitos normativos que transmitiron ata hai pouco inseguridade ao mundo económico empresarial, que sempre é moi dúctil este tipo de cuestións. A empresa tende a fuxir dos puntos de potencial discrepancia social e política e a lingua galega aínda pode selo. As clases medias, altas e dirixentes no mundo económico e financiero, que son as locomotoras do país, seguen a usar maioritariamente o castelán, medo na clase empresarial a posicionarse respecto do galego pola posibilidade de causar resitamento en sectores de clientes, infravaloración recíproca do portugués e do galego ou percepción por unha parte do empresariado de que o galego é unha lingua non necesaria para as súas actividades ou que está marcada como lingua dun sector minoritario, cultura e política ou de menor poder adquisitivo. Dende a Federación, tivemos claro dende o principio que para tratar de superar en parte, ou polo menos tratar de aportar o noso graniño de arena mínimo a esta batalla, teníamos que tratar de acadar que a relación entre lingua e economía pasase a ser unha opción
non só cultural, senón unha acción de mellora da competitividade de cara ao empresariado. E iso facemos pensando en que a lingua pode ser para nós, nestes momentos, e tendo o mercado sempre como referencia, pois non hai que olvidar que as empresas sempre, evidentemente, buscan o crecemento e buscan a maximización do seu beneficio, que sexa tamén considerado como un factor de competitividade empresarial. Nos fixamos nesta próxima diapositiva que vos quixen traer e que recollín dun encontro que se realizou recentemente aquí en Santiago tamén, que foi o encontro da Asociación para o Progreso da Dirección sobre 10 consellos para o 2013, e o director de Blue Sense recollía, digamos, nesta gráfica, a importancia do crecemento do PIB mundial nos próximos 10 anos. E se analizamos esta gráfica nos damos conta de que o prexuicio de que o galego ou de que o castelán é unha lengua que económicamente máis beneficiosa a hora de mercar ou vender produtos queda totalmente caída no chan cando nos damos conta de que nos próximos 10 anos a economía asiática vai chegar ao 57% de aporte do PIB mundial. Por lo tanto, queda desbotado que o castelán sexa unha lingua que sexa máis rentable para o mundo económico galego que non defender, digamos, a promoción do propio uso do galego. Dicía o propio presidente de Blue Sense, non somos globais, non somos ninguén, polo que ese debe ser o noso reto. E eu traslado eso tamén á lingua galega. E, ademais, cadra cun dato que para nós tamén é moi importante, que o 20% das exportacións galegas ao estranxeiro no 2011 foron a países de lingua portugués. E esta tendencia está a medrar co tempo. Estamos falando de economías que están medrando de maneira moi importante, e non só falamos de países como Brasil, sino países como Angola, Mozambique, que teñen un crecemento fundamental nos últimos anos. Angola foi o país que máis medrou en PIB o ano pasado do mundo, e, por lo tanto, unha economía crecente que xa incluso en Portugal coñecen, porque agora mesmo é o principal inversor estranxeiro en Portugal. E, polo tanto, nos plantexamos a idea de que é importante pasar do factor da promoción, é dicir, se poden facer guías, se poden facer campañas, se poden facer moitas cousas, pero se non conseguimos que a empresa galega considere o galego como un factor de competitividade, teremos moi difícil avanzar no campo da normalización lingüística no eido económico. A Federación Galega comeza, como os dicía antes, no ano 2008, a tratar de recoller un pouco este sentimento, unha primeira campaña que se chamaba Falamos, dirixida a todo o sector empresarial galego, que tiña como objetivo, efectivamente, tratar de iniciar, digamos, dentro do eido empresarial, a relación ao uso do galego nas actividades empresariais. Progresivamente, no ano 2012, tamén fixemos outra campaña que viña un pouco a carón desta idea que comentamos, se chamaba O galego chave para os teus negocios no mundo, e que xa trataba de apuntar, efectivamente, nesa dirección, de que a exportación e a internalización das empresas galegas pode ter o galego como lingua vehicular importante, porque estas economías das que falaba de lingua portuguesa agora mesmo son importantes no mundo. Nese senso, FEGAPE tivo claro no primeiro intre que esta campaña tiña que servir como alicerce para que as empresas non perdan de vista o importante mercado que supoñen os máis de 250 millóns de persoas que no mundo falan portugués. Un mercado que representa, segundo o Instituto de Comercio Exterior, casi o 20% das exportacións galegas no ano 2011, que é o último no que temos datos agregados. Neste ano 2013, como continuación desa liña de traballo, a Federación Galega impulsou unha campaña tamén que se chama Exportar en Galego, que é un proxecto que tiña para nós un altísimo interés e un claro objetivo, que é unha ventá informativa aos emprendedores e empresas de Galicia que queiran facer negocios cos países de lingua portuguesa e que teñan o galego como ferramenta de traballo. O proxecto Exportar en Galego tivo dende os seus inicios o objetivo de transmitir esa necesidade. Queríamos plasmar nun documento máis ou menos sintético datos sobre a comunidade de países de lingua portuguesa e poñelos a disposición do empresariado galego que aspire a internacionalizarse e exportar cara a estes mercados. Esta guía recolle aspectos importantes ou datos de contacto. Probablemente no caso dos países máis coñecidos, como Angola, Brasil ou Portugal, non había tanto problema, pero economías crecentes como a de Cabo Verde, ou Guinea-Bissau, Sao Tomé e Príncipe ou Timor-Leste, son os destinos a ter en conta nas estrategias empresariais galegas ao seu alto crecemento económico nos últimos anos. Por último, a vantaxe competitiva que representa a lingua galega na nosa relación cos países de fala portuguesa non debe facernos esquecer outras rexións de interese onde o portugués segue moi vivo, como son dúas rexións de altísimo, agora mesmo, importancia económica no mundo, que son Goa, que é unha excolonia portuguesa na India, e que é o estado máis pequeno da India e o que máis PIB xenera de toda a India. E, por último, o gigante de Macao. Macao ten un produto interior bruto casi máis grande que toda a India, se me descuido,
aparte de ser coñecida como as Vegas do Oriente, ten unha altísima empresa ahora mismo de desenvolvemento tecnolóxico de máis, e, polo tanto, é unha rexión importante como enclave económico no cal o galego pode axudarnos a entrar dentro do punto de vista geográfico que veíamos antes de que o futuro da creación do PIB mundial vai estar na zona do oeste asiático. Por lo tanto, a guía que generamos, esta guía de apoio á exportación aos países de lingua portuguesa, permite consultar unha serie de datos de interese para as empresas e PEMES que desexen iniciar a súa actividade nestes países, representando unha primeira visión dos mesmos, que en algún caso era difícil identificar. Normalmente, os consulados, as embaixadas nos países exteriores teñen sempre a dependencia do que se chaman as oficinas comerciais ou de promoción comercial nestes países que fornecen de moitísima información para a xente que queira facer negocios ali, pero neste caso, países como Timor-Leste ou Sao Tomé non tiñan ni siquiera embaixada propiamente en España, por lo tanto se facía moi difícil recopilar incluso datos sobre este aspecto. Non é esta unha cuestión menor, pois nos leva a reflexionar sobre a necesidade que ainda temos de recopilar e poñer a disposición do noso tecido empresarial ferramentas e información necesaria para apoiarlo na súa labor de exportación. Non existe, por exemplo, na web de Export Galicia, nin na do IGAPE, ningunha diagnose empresarial de Angola, Mozambique, Cabo Verde, Sao Tomé ou Timor-Leste. E, así mesmo, a rede PEXA, que é a rede internacional que creou a Xunta de Galicia para promocionar, digamos, a economía galega, ten en toda África tan solo unha oficina en Tánger, en Marrocos, despreciando toda a zona sur, onde está Angola, Mozambique, pero tamén onde está Sudáfrica. É unha zona fundamental para a economía galega, sobre todo en Mozambique, se falamos da pesca galega. Falar hoxe da importancia da lingua portuguesa no mundo é algo evidente. A potencia colonial dende o século XV, en pronto dos seus gobernantes, dende Enrico Navegante ata o século XX, das colonias, é evidente dende o punto de vista comercial, xerando para unha masa poboacional, como dicíamos, de máis de 250 millóns de persoas que teñen o portugués como lingua de uso diario, incluindo os aspectos económicos. Para fornecer esta unidade lingüística, naceu nos anos 90 do ano pasado a Comunidade de Países de Lingua Portuguesa, a CPLP, nos cales Galicia está, pero eu penso que só como observadora, non participa directamente, nós pensamos que podría participar de maneira máis activa, porque, ademais desta Comunidade de Países de Lingua Portuguesa, existe a Confederación Económica de Países de Lingua Portuguesa, é dicir, eles teñen identificados claramente que a lusofonía é un mercado económico nos cales exercer, digamos, todo tipo de actividades de fomento. Nós pensamos, na Federación, que deberíamos potenciar esa relación. Países como Timor Oriental, Cabo Verde, Brasil, Guinea-Bissau, é dicir, son países económicamente moi importantes para nós. A pegada do portugués aumenta co establecemento de centros de ensinanza de lingua portuguesa, Instituto Camões, nas principais cidades e áreas rurais de varios países de África Meridional, así como Namibia, Sudáfrica, por tanto, é unha lingua viva que sigue medrando. Conclusións. Facíase, por tanto, para nos ter este tipo de ferramenta que fora necesaria, digamos, para informar o empresariado galego de que temos que salir a exportar a estes países e de que podemos usar o galego como unha sinerxia fundamental e que ese pode ser un factor de competitividade para nós, porque o resto, comparativamente das 17 ou das 16 rexións que conforman o Estado español, Galicia ten unha clarísima ventaxa competitiva dentro desta economía que é a nosa propia lingua. Podemos ver aquí no seguinte gráfico digamos, a zonificación a nivel mundial do uso do portugués e da comunidade de países de lingua portuguesa e vemos que en todo, digamos, o marxe do globo temos diferentes enclaves onde esta lingua, digamos, pode ser de moitísima utilidade e vemos tamén, digamos, a importancia que nestes momentos, quizás máis no gráfico seguinte, ten a economía destes países. En pleno momento de crise, todos os países de lingua portuguesa, a excepción de Portugal, nos últimos anos, están tendo un crecemento fundamental do seu PIB, digamos, dadas as oportunidades que neste momento a debilidade económica europea representa para eles no mundo. Evidentemente, países como Angola ou Brasil lideran, pero non é de nada despreciable o crecemento de economías como a de Cabo Verde e, sobre todo, a de Mozambique, que leva un camino parello. O de Angola, sin ter tantos recursos como ten Angola, sí que ten un potencial moi importante a nivel económico. E xa por último, queríamos mostrarvos un pouco un pequeno resumo das actividades que fomos facendo nos últimos anos, esta campaña do ano pasado, de O Galego chave para os teus negocios no mundo. E, por último, exportar en galego, que deixamos aí na entrada un mazacote de guías para os que queres levala para poder botarlle un ollo ou que sexa de interese. E xa para rematar, quería deixar unha idea, sobre todo estando no Consello da Cultura, que é que
No ano 56, Ramón Piñeiro traduciu Science Sight, o ser o tempo, baixo o nome da esencia da verdade de Martin Heidegger. Aquel feito seguramente foi pasado por alto por los que restringían a lingua galega a aspectos meramente culturais ou folclóricos. A realidade amosou, unha vez máis, a grandeza de Piñeiro, que no seu sabio sorriso agochaba esa súa gran visión estratégica e estaba amosando a aqueles que o galego era un vehículo capaz de transportar non só a saudade, senón tamén un mundo científico, filosófico, tecnolóxico, laboral, en resume, a nosa maneira de ver e entender o mundo como galegos e aplicalo a todas estas materias. A economía non está exenta desa gran visión de Piñeiro e compre que a súa normalización a través dunha estrategia que vincule coa modernidade, a globalización, a innovación e a competitividade. E nada máis, moitas gracias. Espero que sexa de interés as nosas pequenas reflexións. Sabemos que, como dicía antes, somos un pequeno naniño que temos moitísimo camiño por andar. Se nos gustaría que tanto a Federación como a Confederación de Empresarios de Galicia tiveran unha postura moitísimo máis activa na defensa da lingua. Nos, particularmente, eu sou un convencido deste traballo que costa moitísimo, podo dicir, ir dando pasiños neste eido no mundo empresarial, pero que aquí estamos para todo o que necesitedes. Moitas gracias. Bueno, moitas gracias a todos. Como vedes, non son unha persona que vala para moderar unha mesa porque me falta severidade, entón nos fomos moi alá, pero de todas maneiras entendo que se abre un debate entre os membros da mesa e tamén, en principio, a xente que queira participar, se tal, damos primeiro xogo a xente que non falou e despois se abre aquí o debate. Alguén quere facer algunha pregunta, comentario, advertencia? Tina. Bos días, moitas grazas a todos os presentes na mesa polas intervencións, pero eu tiña unha pregunta moi concreta para Iván, que falou agora no último momento, a respecto do que comentabas desas campañas para animar a exportar en galego e para que se animasen a empregar máis o galego as empresas para acceder aos mercados lusófonos. Entón, quería saber se tendes datos de cantas empresas fixeron caso diso, cantos, bueno, se se informaron, se o galego lles podería cambiar, se hai opcións de que isto permita algo máis que unha traducción de documentos ao portugués para enviar ali, e se iso realmente revertirá con esas campañas e esa idea de que o galego lles pode abrir portas no mundo lusófono, revertirá realmente, tal como están as cousas aquí, revertiría nunha normalización, nun uso normalizado do galego aquí nas empresas, é dicir, se non quedará en traducir documentos ao portugués para mandar alá, ou que un directivo vai alá, use o galego ou o inglés, moitas veces que usan o galego entre eles. Se iso sería un paso para que aquí visen que o galego lles pode valer mesmo para aquí, para emitiren desde as nóminas ata o etiquetado dos produtos en galego. Moitas grazas. Para quen non o saiba, Tina traballou na Confederación de Empresarios de Galicia hai algún tempo. Sí, bueno, en primer lugar, o que dicía ao principio, eu creo que as campañas están ben, poden incentivar, pero non son, digamos, o obxectivo final, porque nos podemos quedar en facer 4 panfletos que, efectivamente, teñen distribución en todo o empresariado galego, se lle manda a todas as empresas, pero queda aí. Pero eu sí que me quedei, cando se presentou a anterior campaña de O Galego Chave para os teus negocios no mundo, participou no evento Valentín, bueno, Pazo Andrade Fillo, que, bueno, agora pues, o tema Pescanova está, digamos, moi en auxe por outras cuestións que non veñen ao caso, pero que sí que é unha persona que ten unha trayectoria intachable neste punto de vista. E el contaba anécdota, por exemplo, de como conseguiu, naquel momento, chegar a acordos en Mozambique, casi con 3 semanas de diferencia antes, con respecto aos rusos que tiñan moitísima máis influencia económica naquel momento nesa rexión, por razóns político-económicas e ideolóxicas naquel momento, porque falaban galego. É dicir, porque era moitísimo máis fácil entenderse, non só dende o punto de vista de traducción idiomática, sino porque temos moitas claves culturais moi parecidas. É dicir, nese sentido entendémonos moi ben e na que non son exactamente a mesma lengua, efectivamente, e aquí xa igual me estou metendo en territorios escamosos, para nós nos parece que sí, que é fundamental que no momento que o empresario entenda que é positivo o uso do galego para as súas relacións económicas, vai ser un factor fundamental, máis alá de que teña opción cultural de eu prefiro galar galego que castelán. Para nós é unha cuestión de incentivo.
datos, pois a verdade que realmente é difícil artillar eso sí. Sí que é certo que existe unha tendencia, dice o propio ICEX, de exportación cara a esos países, por economía, probablemente máis que por opción lingüística, pero para nós é importante que eso se coñeza e que todos esos datos cheguen, digamos, a maior número de empresas que o mellor non saben que teñen un enclave tan importante como Timor, que é unha economía que está crecendo e que é unha economía casi, creo que do oeste asiático, que ten as puertas totalmente saneadas, que ten un apoio importante a nivel internacional, porque acaba de salir fai uns anos dunha economía cruenta, ou dun problema, dun conflito bélico cruento, como todos sabemos, e que é un país que está crecendo de maneira importante. Se eso non se sabe, se a administración non fomenta o coñecemento deso de alguna maneira, pois son menos oportunidades que vas tendo. Efectivamente, pois sería moi ambicioso pretender decir que por facer 2 ou 3 campañas que eso vai cambiar. Eu creo que é un traballo a conseguir e, como dicía antes, a mí me dá a impresión de que no mundo económico, e así o pensamos moitas veces na Federación, está todo por facer desde o punto de vista da normalización, que non hai moi poquinho. Cosa, sí. Teño un comentario pequeno para Rosalía. Existe un comentario bastante interesante en canto ao futuro da lingua, que dixestes que o futuro do galego está nos que aínda non o falan. Que crees que se pode facer para que a xente que non fala o galego aínda e que ten unha actitude moi positiva, que se pode facer para que den o paso, para que den ese paso para falar? Porque hai actitudes moi positivas, pero moita xente non dan ese paso para falar. Sí, isto é a pregunta total, como no anuncio do Gadis, non? Porque, claro, é un pouco o problema, un dos problemas centrais, evidentemente, nas persoas que ainda non teñen esa sensibilidade, pois tamén despertar esa sensibilidade nas persoas que a teñen, mas que non encontran espazos de uso. Aí o fundamental é que os poderes públicos garantan eses espazos de uso, non? Que na escola o galego deixe de ser discriminado, non? Antes dicía só ese dato que é vergoñento do 96% dos centros de educación infantil das 7 cidades galegas que non imparten nada en galego. E, ademais, preguntamos desde a mesa a todos os centros de educación infantil e os resultados de verdade. Oxalá, imaginade que son exagerados e que só falamos do 90%. Claro, corrixindo esa situación, mudaría algo. Corrixindo a situación de que, por exemplo, non haxa nada en galego en ningún conservatorio de Galiza, como moito que haxa un profesor, unha profesora que imparta en galego. Non hai nada de material educativo. Pois xa no resto, dentro dos públicos, na visión máis positiva, só alrededor do 20% do ensino en galego, contando a materia de lingua e literatura galega. Non acontece algo semellante nin en Cataluña, nin en Euskadi, nin en Baleares, nin en Navarra, nin en ningún outro territorio do Estado, nin no Val de Arán. Entón, claro, son cuestións fundamentais. Remover eses obstáculos. Non existe ninguna lingua que se recupere, se revitalice, sen que o ensino funcione. Non existe, non hai ningún exemplo anterior. Non existe unha lingua que se recupere, se revitalice tampouco, sen, pois, efectivamente, sen termos medios de comunicación en galego, sen termos, en fin, a opción. Nun momento no cal se fala moito das opcións individuais e parece que falar do colectivo non é correcto, non? Que parece que é prehistórico se falas dos lazos colectivos porque só importan os dereitos individuais, resulta que só hai dereitos individuais que existen. Viámoslo a semana pasada na sentenza do Tribunal Superior de Justiza de Cataluña, foi o Supremo, xa dubido o Superior de Justiza de Cataluña, non? Onde dicía que se un neno pide o ensino en catalán, vale para todos. Eu supoño que iso non nos van a... Perdón, que diría Freud este lapso, non? Se un neno pide o castelán, pois para todos, que ao final só es libre de escoller lingua, efectivamente se escolles o castelán, e só tes dereitos lingüísticos colectivos e individuais, escolles o castelán. Que podemos facer? Pois claro, ir sementando espazos de uso. Vémolo moi ben en toda esta rapazada. Por exemplo, en Vigo, aínda, en fin, calquera de nós sabe que en Vigo ou Ferrol, por exemplo, un rapaz ou unha rapaza ve o galego como unha cousa extraña. É dicir, mesmo ten moito menos contacto mediático, dixo moi ben Carme Vidal, estamos na peor situación en 30 anos. Hai 15 anos aínda podían ver Dragon Ball en galego dentro das pouquiñas canais que había no noso idioma. Hoxe non. Entón, eses rapaces ou rapazas, cando de súpeto descubren, como en Matrix, que hai unha realidade para alén da que ven ao seu redor, que é a galega, pois ao comezo non se atreven a dar o paso, senón
Se ven que o Facebook poden polo en galego, poñen en galego. Se ven que o móvil... Entón, o fundamental, crear espazos de uso. Despois, claro, habería moito máis para falar e para facer. Díxenme facer unha aclaración. E que estaría en contra de min mesma se non aclaro isto. Eu non podo falar da provincia da Coruña, da provincia de Lugo, da provincia de Ourense. Coñezo Ourense, Lugo e a Coruña e coñezo moitos datos, pero aí non vou entrar. Vou entrar na provincia de Pontevedra. A provincia de Pontevedra, en todos os centros de educación infantil, se imparte galego, en todos. Non existe ningún. O que pasa é que hasta a última enquisa que se fixo no 2010 eran os profesores os que determinaban que lingua iban a utilizar na aula. Nas cidades, normalmente, os profesores utilizaban a lingua castelán, pero tiñan obriga, e si o cumprían, de ir pasando pouco a pouco a lingua galega. Vin moitas programacións, vin moitos exercicios nas aulas, en Pontevedra, en Vigo, en toda a provincia. E podo decir que, e logo, a zona que tuve eu, que toda foi a zona do interior, como miña fixa, podo decir que se daba en galego, e pouco a pouco íbase pasando o castelán. Eu non quero decir que os datos vos quen vos deu ou como vos deu. E non vou a falar nin de Lugo, nin de Ourense, nin da Coruña, pero sí da provincia de Pontevedra, que se imparte. O que eu non estou de acordo agora, por exemplo, se eu me dixeran a min, pois que o galego quede reducido a un tercio, porque nos centros bilingües, porque é un tercio para o galego, un tercio para o inglés, un tercio para o castelán. Se me estás de acordo con eso? Non, pero eu non fago as leis. Ahora, ata esa época, na provincia de Pontevedra, que tamén a coñecía ben, foi bilingüe. Bueno, quero dicir, a mitad en galego e a mitad en castelán. Había centros, que eu podo falar dos centros, por exemplo, de Lalín, que daban todo en galego, menos a asignatura de castelán. É dicir, os centros do interior que eu tiven daban máis galego que o normal. E a inspección, aí sempre fixo vista gorda, sempre que non houbera protestas dos pais, nin se perxudicase o alumno. Ora, tamén é verdade que nos centros das cidades se daba máis en castelán que en galego. Pero en educación infantil, a materia de galego, e todo iso faise en galego, vaise pasando ao castelán, os que son de galego falantes. E os que son castelán falantes, faise ao revés. Despois fixeron unha enquisa aos pais que armou moito Cristo, pero síguese mantendo nos centros isto. Eu quero subliñar para mí máis interesante a tua discrepancia co decreto do plurilingüismo, para ti o máis positivo, e oxalá esas voces se escoiten máis, son necesarias, e iso é bo. Ora ben, a min recórdame un pouco isto dos irmáns Marx en Sopa de Ganso, non? De a quen vas creer, a min ou o que ves cos teus ollos, non? Entón, claro, é o problema de que podemos pensar, non, hai ensino en galego na escola. Dígame un centro da provincia de Pontevedra, en educación infantil non imparta nada en galego. Dime un centro só. Eu podo chamar pasado mañá e dicircho. Pois genial, oxalá, porque eu participei nese chamado aos centros de ensino tamén, porque claro, somos efectivamente os que somos, entón repartimos o traballo. Eu quedaba estarrecido ao chamar a Vigo, ao chamar a Pontevedra, e que a resposta dos centros era non, incluso nun caso de aquí los padres dijeron que en gallego, pero nosotros ya sabemos que los niños lo prefieren en castellano, e por eso les damos en castellano. Estou dicindo que estou dicindo a materia de galego, que a dan, bueno, a materia non, hai materia de educación infantil. Perdón, quero aclarar. Non hai materia, é dicir, que se dá unha parte das áreas, das áreas que hai, das áreas das unha parte en galego e o resto en castelán. Non, iso non vai, xa como Pentecostés que dá o Espírito Santo. Porque eles determinaron que o galego era a lingua mayoritaria, o castelán era a lingua mayoritaria. Mas neste caso, por exemplo, los padres dijeron outra, pero nosotros ya sabemos que los padres hablan castellano. Porque se veu esa historia que se pixo agora de decir que os pais no anos 70... Non, pero que os pais votaban outra cousa, que ao final é, se a votación é en castelán, porque os padres dicen castellano, se votan galego, porque en realidade os pais minten. Os pais xa non podían votar, porque lle mandaron unha enquisa que non había Dios que entendera. Mira, iso non é verdade, por moito que líes. No 2010, iba, dá usted un gallego, daba vostede un galego, volvía, haces outra cosa en gallego, faiste outra cousa en galego, os pais volvíanse todos, tanto bilingüismo, daqui e dala, aquela enquisa non había quen a entender. Eso foi a de 2010. Pero eu estou dicindo que nas áreas hai unha parte en todos que nas zonas urbanas se dá en galego, e pasa, perdón, en castelán, e vai seguir pasando galego.
En las zonas rurais, que os nenos son galegofalantes, dáselles en galego e vais falando castelán. Iso, ao mellor, non vos entenderon máis o da Anquisa ou contestou vos unha persona que lle dá gana. Non, pois... Non ves que eso non hai que denunciar. Ten que haber unha marxe de erro. Un 96% de resposta, imaginemos que hai unha marxe de erro do 20%. Estaremos falando do 76%. Pero a inspección non é tonto, automáticamente denuncia o centro. A inspección nunca fixo nada. Eu podo che dicir que a inspección de Pontevedra non falará galego, pero cumplo coa lei o 100%. Hai unha intervención ali, se me permitides, creo que... Soco, por favor. Primeiro, contra un comentario, contra a idea que temos ás veces de que nada se move. Mirades se se move, que hai 20 e pico de anos, non? Que a señora Lamela era a directora xeral, termaban con moito cuidado que non se coaran lusistas a dar aulas en galego e agora o mesmo organismo está editando folletos pois casi promovendo o uso do portugués nas empresas, non? É curioso. Pero a pregunta iba precisamente aproveitando iso e a presenza dunha persoa que ven do mundo empresarial que non temos habitualmente moita ocasión de contactar con ele, sobre todo de escoitar as opinións de alguén que lle preocupa a lingua e que coñece o medio. Parece que se utiliza nese argumentario a favor do portugués ou do galego para exportar a cuestión de o que quere o cliente, non? O que se quere é vender en zonas do mundo de fala portuguesa e, polo tanto, as empresas que se adapten a esa lingua dos clientes como a mellor maneira para vender máis. Eu pregúntome se ese argumento é válido para que as empresas se adapten á lingua dos seus clientes aquí. Se é que chegou algunha vez, de verdade, porque algunhas campañas ou algunhas iniciativas utilizando esta liña argumental xa se teñen feito. Non sei se no mundo empresarial isto se percibiu algunha vez, se é que falta que se acheguen datos suficientemente claros e suficientemente expresivos para que os empresarios fagan esa reflexión, se esa reflexión non é útil, non é adecuada ou se podría ser unha boa liña de traballo. É dicir, a maior parte, por agora, da poboación galega galego-falante, hai unha parte dela que ve con bons ollos que lle vendan os seus produtos en galego, algunha, non se sabe canta, veo con moi bons ollos, outra, pois con indiferencia. Bueno, ese tipo de datos, ese tipo de razoamentos. Se o cliente son eu, por que a mí non se adaptan? Grazas. Bueno, a verdad que pode parecer un pouco ata cruento o argumento, non? É dicir, pues vamos a tratar de impulsar esta liña de traballo de que, pues, que é positivo económicamente. Primeiro, eu separaría dous aspectos, no mercado galego e mercado exterior. É dicir, en primeiro lugar, o mercado galego, eu creo que o consumidor galego, e eu aquí xa me estou casi está limitando, porque a Federación ten un objetivo casi máis fabril e industrial que propiamente de comercio, é un campo que non coñezo excesivamente, pero sí penso que a través de institucións, non só evidentemente con institucións galegas, como pudo ser no seu momento Galicia Calidade, pero sí, digamos, certas iniciativas valora positivamente, penso que cada vez máis común, incluso factor de calidade, a utilización do galego na presentación de produtos, incluso non só gourmet, sino produtos de alta calidade, pues, artesanía galega e demais. E logo a segunda parte, que é a parte de mercado exterior, onde eu creo que non la xogamos máis. É dicir, ese argumento economicista de que pues, é incluso unha vantaxe competitiva útil a hora de vender o estranxeiro, primeiro, afecta a todo o mercado exterior galego. Eu estou falando dunha parte pequeniña, como digo, que é o 20% que de cara aos países de lingua portuguesa, pero que pasa co outro 80%? É dicir, vamos a ser capaces de convencer os empresarios galegos de que esa utilización do galego, non só a parte de que sexa ventaxosa nesa parte concreta do sector económico de lingua portuguesa, sexa rentable, sino en xeral como unha marca incluso da propia industria galega. Non é fácil, a verdad que queda moitísimo camiño por andar. E o que dicía antes, as campañas que se poidan facer pues son minucias comparado con todo o que hai. É un pouco desolador, esa é unha opinión personal miña, non quero trasladar a Federación, pero sí que é certo que non se valore máis, por exemplo, a importancia da relación coa lingua portuguesa. A CPLP e a CPLP teñen clarísimo que hai un mercado lingüístico, non o temos claro. E é moi difícil atopar datos de utilización do galego por parte das empresas. No propio plan de normalización, eu creo que había unha iniciativa que a mí me parecía interesante, que era 10 empresas galeguizadas ao ano ou algo así.
Pois eu entendo que deberíamos camiñar tamén hacia procesos aí, da mesma maneira que se implantan sistemas de xestión para a calidade do medio ambiente, porque non podemos tratar de impulsar un proceso de normalización das empresas en toda a súa imaxinería, é dicir, dende procedimentos internos, comunicacións co cliente e demais, sin deixar de lado, efectivamente, que as empresas buscan a súa rentabilidade económica, e que o inglés está aí, e que o chino, como miramos antes, está aí, e unha lingua tamén, ou árabe, é dicir, eu creo que se pode vencer, porque quedou demostrado, penso, que o castelán non ten por que ser unha lingua que económicamente sexa máis beneficiosa para o empresarial. E, por tanto, a opción do galego pode ser perfectamente factible. Pasa que, xa digo, é un traballo de moi longo. E eu miro moi humildemente a Federación, que somos, como dicía, un gran niño pequeno neste sentido, tratar de impulsar todo o que podamos, pero queda moitísimo. Vou ser totalmente franco. É un campo, un erial a veces. Xa que tu fun aludida, quero facer unha pequena aclaración. Unha cousa é o galego, outra cousa é o castelán e outra cousa é o lusismo. O luso. Eu non creo que Iván, estuve nos coitando, que dixera aquí que tiñamos que falar unha mistura de galego e portugués para que as empresas puderan ir a estes países emerxentes da zona que falan portugués. Iván, eu creo que entendín que tiñamos que promocionar que se fixeran estes trasvases en galego porque nos é moito máis fácil entendernos cos portugueses, porque todos sabemos que os brasileiros costanos un pouquinho máis, pero que os portugueses entendenos a nós e nos a eles. Porque a lingua foi a mesma, pero en Portugal evolucionou dunha maneira e aquí evolucionou de outra. Entonces, o luso é unha mistura que non é nin portugués nin galego. Eu recordo unha reunión destas que había do norte de Portugal, eu iba como directora xeral de Cultura, e había un señor ali que se levantou a falar, e eu estaba ao lado dun portugués. E dixo-me portugués, e este señor en que fala? E dixen eu, ele pensa que en galego, que en portugués. Non falaba nada, non era luso, era un que non sabía falar nin galego, bueno, pensou que falaba en portugués dicindo os remates. Entón, o luso non é nin galego nin portugués, é unha mistura, que non digo nin que boa nin mala, unha mistura do galego e portugués. E ti falabas do galego, penso eu. Mas é un idioma extraño porque a xente que non estuda galego, que non estuda portugués, pone no currículo, entón a nivel empresarial tamén é extraño, que no ámbito é que non poñen italiano, entón algo aí acontece. Igual que nas 55 mentiras sobre a lingua galega, Quique Costas fai unha reflexión interesante sobre o empresariado que fala galego cando fai negocios con Portugal, por exemplo, é que cando pasa o miño de gallego nada, non? É como isto que dicía o Corte Inglés aos seus traballadores e traballadoras, a los clientes de Portugal en gallego e a los gallegos en español. Entón, que é un camiño, eu penso que é un camiño moi bo, moi interesante, mas tamén que non é a solución única dos problemas, non? En Puerto Rico, ninguén dúbida de que o español é español, e iso non fai que melloren as cousas. Ora ben, mesmo no ámbito dos medios de comunicación, tamén, por exemplo, Sermos Galiza está facendo, a mí podías comentar algo, ainda que fose breve, sobre esa relación, non sei, se vos parece, co ámbito lusófono, porque conxuga eses dous aspectos de potencialidade, non sei, será, para que fale tamén, Carmen. Non, son moi brevemente. O que se está facendo en Sermos Galiza é que se recollen informacións en diversas normativas e un achegamento moi claro a comunicarnos, sobre todo no que é a rede, a recoller informacións de Portugal en portugués padrón, directamente, non? É unha decisión que se tomou a nivel editorial, pois fomentando esa comunicación e fomentando tamén ese achegamento, porque é un ámbito que particularmente interesa, non? A liña de Sermos Galiza. E, por outra parte, unha apertura total a colaboracións en todo tipo de normativa. Se é unha cousa máis, se non pechamos, bueno, eu non me resisto a facer un comentario sobre esta cuestión, que é que a min dame bastante igual a cuestión normativa. Ahora, o que teño moi claro, digamos, é que o galego ten que comprenderse vinculado a un horizonte de oportunidade que nos abre o portugués. Eu, eso sí que non ten nada que ver solamente coa cuestión económica, sino para as persoas que estamos aquí, que nos abre moitos campos, nos dá moitas capacidades, e creo que despreciar eso é por sermos acomplexados. O sea, é inaudito que nos leve a dianteira en algunhas cousas Extremadura a respecto de Galicia na relación con Portugal. Creo que non sabemos abordar a cuestión e nos permite unha cousa isto, que é que
O galego é unha lingua de un fermoso pasado e dun alentador futuro. Creo que o portugués nos facilita iso. Non digo que sea a única cousa, pero creo que é un elemento que nos abre moito campo en clave de lingua de oportunidade. Creo que, nese sentido, sería... Son un apuntamento precisamente do número que sacamos esta semana, do semanario que recollemos, unha reportaxe, sino reportaxe sobre a circunstancia que se está a dar na literatura, que é o paso de escritoras e escritores, digamos, que consagrados, con unha trayectoria longuísima, con premios, desos premios que só se poden presentar, só se poden conseguir con normativa oficial, e está se dando, sí, un trasvase de certos nomes de grande relevancia cara á normativa reintegrada, ou cara ao reintegracionismo, ou cara mesmo ao padrón portugués, e cito simplemente a Teresa Moure, a Sechus Sende, o Víctor Vaqueiro ou Verónica Martínez, entre outros. En fin, que é un camiño. Bueno, non sei se hai alguna cousa máis, se non pechamos agradecendo de novo a Carlos, a Paz, a Carme e a Iván o seu alentador discurso e tamén aos intervintes. Moitas gracias e volvemos pola tarde ás 4:30. Sempre me toca estar solamente en peligro,